enveigada. Trata de un paciente que invita a doutora a súa casa para contarlle como se sinta. Entre doutora. Sí, é un lugar bello e pintoresco, parece que corre algo de viaxe. Parece que xa non teña apetito. E agora imos coa cociña. Parece que xa non teño apetito. Se cadra, algo me sentou mal. E agora imos co salón. Parece que non dou acordado. De feito, non podo parar quieto nin 2 minutos. E agora imos co baño. Non teño moitas visitas. E agora imos co dormitorio. Parece que xa non dou acordado. Non podo. Non lle durmo moi ben. Parece que os meus vellos osos volven molestar. E por fin chegamos ao desván. Pensa vostede que son todas imaginacións mías, doutora? Doutora, onde anda a doutora? Un aplauso fuertecito